o universo de Berta Cáccamo tan creativo, tan organizado, tan meticuloso no Museo Provincial de Pontevedra. E non sei se por contraste entramos agora no universo de San Manuel L. París, porque neste poemario, que eu teño aquí riba da mesa tamén, atopamos polo menos tres universos. O universo de ali fora, o universo de aí diante e o universo de aquí dentro. E todo parece estar un pouco roto, feito un Cristo, vaya. Benvido, Samuel, como estás? Moitas gracias, moi ben. Como estás de ánimo? Imagino que ben, ocupado estes días presentando o libro. A última vez que eu te vin, que coincidimos, estábamos nun observatorio. En Pena Trevinca. En Pena Trevinca. E foi unha noite moi curiosa, porque chovía, non se vían as estrelas, só había néboa, non había público. É un frío tremendo e a min recórdame un pouco o concepto poético esta situación, non? Tal cual. Aí, curiosamente, foi onde empezou todo o viaxe deste libro, porque ali, co convite que nos fixo Estíbaliz para participar naquel novembro estelar, vime na tesitura de escribir sobre o universo, que falabas agora. Sí, porque, claro, o plantexamento, tendo que recitar en un sitio como aquel, o universo era o tema do que partió. A cousa máis cósmica que teñas, non tiña nada, vime cas máis baleiras. Entonces empecé a pensar a miña situación no universo e aí foi cando encontrei esas tres partes, non? Partindo da análise de min propia e da persoa que estaba diante, por exemplo, neste caso contigo, cheguei ao punto de que entendía que no universo estaba dividido en tres partes, o universo de ali fora, o que nin ti nin eu vemos, o universo de aí diante, que sería neste caso o plato zigzag, e o universo de aquí dentro, que o que só vexo eu, para a miña desgracia, que é o que eu levo dentro, non? Cal está máis feito un Cristo? Eu creo que está todo feito un Cristo por de diferentes formas. Eu sei todo o roto que estou e todos os cachiños que están sin casar uns cos outros. Pero no universo que compartimos todos e todas, tamén hai bastantes cosas que están bastante arriba. Pero que se casara todo, igual non sería emocionante a vida nin a vida e a poesía. Por suposto, non falo de que as cousas estén feitas un Cristo desde un punto de vista negativo. A incerteza, o misterio é algo sobre o que construir e sobre o que pasalo ben. Quer dizer, movémonos sobre lava e penso que é bonito. Neste libro está, eu empecé, de feito, citando un anaquiño, está Deus, o poema e o poeta. Tampouco acaban de encontrar a xerarquía. Pois, para mí é unha cousa, o sea, eu como planteo, non? É o único verdadeiro Deus das cousas que están feitas son Cristo, que había xente que me dicía, isto é porque ti te crees o único verdadeiro Deus, non? Porque está aportado. Para nada, eu que entendo este Deus que está aquí plasmado, un Deus, unha Santísima Trinidade, non? Na que forma parte, obviamente, o poeta, que é aquí el Menda, os poemas que están aquí metidos todos aquí, mas tamén ese ti, digamos, o lector, sin o que a poesía non tería sentido, non? No fondo é un poemario moi propio, moi persoal, pero ao mesmo tempo tamén é comunicativo, no? Que o papel que xoga tamén a persoa que se expón a él é clave para que todo isto teña sentido. Esa tríade, esa divina trinidade, percorre todo o libro, digamos, o que enfía un pouco as 13 partes das que está composta este libro, que non sei a que atenden, non sei se é así porque xurdiu así, porque están ordenadas dese xeito. A fórmula das 13 partes foi unha cousa que me fui encontrando xa cara ao final da composición do libro. Non me enganar, ao principio sí que era moito máis caótico todo, iba todo fiado, o sea, desfiado, digamos, os textos iban concatenados sin orden nin sentido, ata que empecé a ver esas partes en común e permitirme establecer ese que ao final funcionan casi como 13 poemarios independentes, pero son sei que moi diversos, manteñen moi distintos. Sí, porque é unha cosa que tamén, quero dicir, son unha persona diversa. Aparte, justame que as obras, xa pasaba tamén no anterior, na Internacional de Poesía Anarquista, justame que cada cousiña teña o seu tono e que podan convivir de unha forma máis natural, vamos, que non todo... Falamos do estilo, pero falamos tamén na propia forma, na propia estructura, digamos, visual do poemario que vai pasando por momentos absolutamente distintos. Hai tamén un universo cheo de, unha parte, polo menos, cheo de sarcasmo, de humor, que analiza eso que está feito un Cristo, pois eso, desde esa óptica un pouco, non? Sí, a ver, o humor é algo que sempre está patente, digamos, en todo o que vou facendo. É tamén unha fórmula para buscar un pouco a intimidade tamén ca persoa que me estou comunicando, vaya, porque no fondo se basa niso, o humor, partir da base de que temos algo en común, eu quero transmitirche algo que ao mesmo tempo che descuajaringue por dentro, que che provoque esa risa,
tamén un pouco pola vía da sorpresa, pero tamén por esa parte de compartir unha visión común, non? Entonces, nese xogo entre o común e o raro, o alleo, ese extrañamento, pois tamén un territorio no que me sinto cómodo e de que disfruto, porque nesta vida estamos para pasalo ben e non estamos para Pois si faz ironía mesmo dos símbolos, falo do himno ou falo do Negra Sombra, que pasas varias veces por tapices distintos, ou por tamices distintos. Sí, hai un apartado que é o apartado sexto, que é a sombra, que son varias versións de Rosalía de Castro. Partiu da idea de facer un poema, unha versión de Rosalía de Castro, do Negra Sombra de Rosalía de Castro, poema negro, oscuro, tremendo, pero simplemente aportándolle facelo con tipografía Comic Sans, non? Unha tipoloxía obviamente desprazada, que buscaba no seu principio a comicidade e nunca o logrou por ese elitismo que hai a veces do mundo do deseño, e dixen, por que non vamos a facer Negra Sombra con Comic Sans? E despois, a partir de aí, tamén fun facendo diferentes versións, porque os clásicos, os textos están tamén para tocalos, manosealos, xogar con eles. Eu non sei se por influencia da Negra Sombra ou non, pero o libro, un pouco a partir dese momento, ou quizás un poquinho máis cara ao final, volvese tamén máis escuro. Volvese máis escuro. Moita xente que o leu dixo, Samuel, que che está pasando? Samuel, si, dino moito, que malo pasaste. Sí, algo está pasando aquí dentro. Algo do que non escapo, sí. Hai unha negrura, hai unha escuridade dentro do texto. É das primeiras veces que me permito, digamos, expresar un pouco a miña, non sei se intimidade, a través da miña literatura, que sempre foi un poquinho máis, sempre me moveu un poquinho máis no social. Nesta parte, neste texto sí que hai unhas cousiñas un pouco máis persoais, porque dixen que se levo facendo poesía toda a vida, por que non me podo expresar esta negrura, esta escuridade? Digo, a xente que levamos facendo desde o comezo, expresando a negrura. Para ti, o mellor é máis fácil expresarte desde o humor, desde o sarcasmo, que desde o triste, non? Non sei. Non sei se é triste ou se non, pero sí que ahora me permitín esa parte, non? Digamos, de poder expresar esa dor que está aí como movéndose por dentro, ou esa sensación de angustia, non sei, unha serie de sensacións aí que estaban pesando ou sobrevoando sobre min, que tiveron saída a través diso. A veces, obviamente, sempre hai unha saída cara ao humor, porque cando un se pon moi pesado, moi triste, moi profundo, a veces tamén hai que miralo e dicir, a ver, tampouco será para tanto, non? Hai que relativizar as cousas, non volves así moi dramas, non? Pero bueno, así chegas ao final do libro, que é cando chegamos ao universo interior. E non sei se te cataches de que a parte esta do universo que está dentro é moito máis pequeniña que os outros dous universos. Sí, pero ao mesmo tempo apunta por a min son dos textos que máis me... que os que máis... non sei, tampouco sei dicilo se son os que máis identificado me sinto a día de hoxe, pero polo menos o último, non? Ese sei que non me queres, pero hasme querer. É un texto moi persoal, un texto que así como outros textos sempre o remato nun tempo moi tal, foi dos que máis tempo me levou a escribir, ao que dediquei máis tempo e no que me sinto, polo menos, me representando a día de hoxe. A parte de estar escribindo poesía, sei que estás tamén sigues presentando a Catapulta, que é ese espazo tamén dedicado á poesía, aos poetos e aos poetas e aos acontecementos literarios que teñen que ver con isto a través das redes. Bueno, un pouco como vai, síguelo facendo. Sí, falo mensualmente, aí falo, como ben dís, con autoras, con autores, pero tamén con xente que organiza festivais poéticos ou xente tamén de editoriais, un pouco, porque eso, no día a día a veces vaise perdendo esa rede, digamos, de xente que está detrás do mundo da literatura, da poesía en concreto, e tamén me gusta ver un pouco como é eses que faceres, esa organización diaria, cando escriben, cando non escriben, como é lidiar desde a organización con poetas, que somos uns entes tan extraños, non sei, é unha cosa que me gusta. A parte desto, xa para rematar, Samuel L. París está escribindo, pero ollo, porque está escribindo en narrativa. Aí ando. Sí que os textos poéticos moitos sí que teñen unha estrutura, unha parte narrativa, e ando aí fedellando nunha cousiña de narrativa que me ten
moi contento, estou no pasando moi ben, sigo escribindo poesía ao mesmo tempo, pero hai a parte esta de narrativa que estou pasando moi ben, non sei onde levará todo iso, espero poder sacalo e vir aquí outra vez ao CISAC, porque sempre me tratas moi ben, presentalo, pero non sei onde me levará todo iso. Cando teñas estaremos encantados. Sigue libre, Samuel, que me gustas moito así. Sigue libre. É un pouco triste, por que non? Moitas gracias por vires, e moitas gracias por achegarnos a túa poesía. Sempre un placer vir por aquí. Seguimos agora, imos ir ao cine